E o Concello de Friol é o único galego que pode converterse no mellor destino en España para unha escapada rural neste 2025. Compite por ese título con outras 9 localidades. As votacións na rede xa comezaron e o Concello anima a todo o mundo a votar. Para os que naceron aquí, non fai falta votar, sempre foi o mellor sitio para min. tamén para os que a escolleron para vivir. Está moi ben para vir a facer unha escapada ou a ir a vivirse. E agora está a un paso de ser o mellor destino rural de España. Friol é un dos 10 finalistas do concurso da plataforma Escapada Rural. Solo formar parte deses 10 finalistas que teña pois, o movimento que xa está tendo, xa fai que nos vexan. Si ganamos sería impresionante. Tributos non lle faltan. Paisaxe, arquitectura, gastronomía. E temos o pan de Ouzá e o queixo de Friol. É cousa boa. A verdade é que ten moitas cousas boas, ten moi boas comunicacións, ten moita cousa para ver, despois é un sitio moi tranquilo. Este paseo a carón do río Narla é un dos espazos naturais preferidos dos veciños, pero non é o único co que conta o seu municipio. O Concello animos a todos a votar para que o seu municipio se alce con ese primeiro posto. A votar todo o mundo por Friol. Mi marido es aquí de una aldea al lado y me hizo mucha ilusión, lo envié a mis amigas de Cataluña también para que votaran por Friol. Unha década poñendo no foco turístico as vilas do rural.